A Asociación de Persoas Xordas de Santiago de Compostela está de celebración. Cumpre 35 anos de traballo en defensa dos dereitos das persoas xordas, para o cal ten previsto un calendario de actividades que se iniciou coa primeira xornada de portas abertas da asociación. Vai haber diferentes actos. Imos facer actividades, encontros, festivais, non só para as persoas xordas, senón para ointes tamén. Para integrarnos todos, coñecernos e pasar días compartindo experiencias e a partir de aí que se difunda a nosa cultura tamén. E para todo o mundo. A Asociación de Persoas Xordas de Santiago naceu o 20 de xuño de 1977, cando un grupo de persoas xordas detectou a necesidade de crear unha entidade que unise os seus esforzos e traballase por mellorar a calidade de vida deste colectivo. A asociación é unha entidade sen ánimo de lucro, unha ONG. O obxectivo moi claro é eliminar as barreiras de comunicación existentes entre as persoas xordas e a sociedade ointe, conseguindo intérpretes para ir xunto aos traballadores sociais, para a sanidade, para acceder a calqueira lugar. Para celebrar o seu 35 aniversario, a asociación organizou unha serie de eventos ao longo do ano, que deron comezo cunha xornada de portas abertas na que se presentaron diversos temas relacionados co traballo da asociación. Ola, eu son o presidente do comité organizador do 35 aniversario e estou moi contento desta xornada, moi orgulloso. Nas charlas explicouse que é a comunidade xorda, que é a lingua de signos, que é a profesión do intérprete, como funciona o servizo de atención a persoas xordas, como acceder ás persoas xordas aos servizos, o servizo de atención a persoas sordocegas, os dereitos de calquera persoa xorda. E, bueno, por último, fíxose un obradoiro de lingua de signos apoiada e calquera sistema alternativo de comunicación para persoas sordocegas, para que os ointes e a sociedade en xeral se sensibilice e se decate de como é unha persoa xorda e como é unha persoa sordocega. E a verdade é que foi unha xornada bastante interesante. Estou moi contento por como transcorreu. A profesión do intérprete, os servizos que se ofrecen a este colectivo, o voluntariado ou os sistemas alternativos de comunicación foron algúns dos temas que se abordaron nesta sesión. Así, a asociación pretende amosar á poboación como traballa e cales son os seus obxectivos. Queremos conseguir a igualdade co resto da sociedade, calquera necesidade, demanda que teñan as persoas xordas de Santiago, pois loitar para que se nos recoñeza e que a sociedade se decate da nosa situación e conseguir acceder a calquera sitio. Seguir loitando. Da igual que esteamos en época de crise, hai que adaptarse e conseguir igualmente a equidade de condicións. Entre as reivindicacións que fan as asociacións de persoas xordas, destaca de ampliar a plantilla de intérpretes de lingua de signos. Esta figura é fundamental para este colectivo, xa que permite romper as barreiras comunicativas ás que se enfrontan no seu día a día. A través do intérprete automáticamente xa és unha persona autónoma. O intérprete sabe que é unha persoa xorda, que son persoas con menos audición, pero que poden acceder en igualdade de condicións. Co intérprete xa consegues a autonomía completa. O intérprete é neutral e non se mete en nada. Serías como calquera persona ointe, accedes en igualdade de condicións.
E para que a cidadanía xeral saiba cales son as necesidades deste colectivo, a asociación realiza ao longo do ano diversas accións de sensibilización. Temos un profesor de lingua de signos que fai obradoiros de sensibilización. Logo explicamos as nosas tecnoloxías como, por exemplo, o espertador, os avisos luminosos, tamén como é a vida diaria dunha persoa xorda. Hai unha persoa que dá ponencias sobre estes temas. Sobre todo na tele necesitamos subtítulos, pois eliminar calquera barreira que teña unha persoa xorda na vida diaria. Ter crecido e avanzado durante 35 anos é o logro do que pode presumir hoxe en día a Asociación de Persoas Xordas de Santiago. Con este 35 aniversario recoñécese o traballo e o esforzo de todas as persoas que conforman a asociación, que non deixarán de loitar porque esta entidade siga dando os seus froitos. Queríamos facer outra xornada de portas abertas e gustaríanos ter subvencións. Da igual que esteamos en época de crise, nós seguimos loitando e o importante é que haxe adaptacións para persoas xordas. Non pensar que non pasa nada, pois nós seguimos demandando, aínda que esteamos nunha época difícil. Intentar conseguir subvencións para estes actos, para a nosa integración e para eliminar as barreiras de comunicación.